Vimos ahora de celebrar un consello eh, extraordinario no que abordamos as eleccións autonómicas que estaban pendentes dende de o 5 de abril data inicialmente prevista e que tivo que suspenderse como consecuencia da pandemia referida. De acordo co vixente estado de alarma aprobado polo Congreso dos Diputados que habilita expresamente a convocatoria das eleccións autonómicas e que tivo o voto favorable no Congreso dos Diputados do Partido Socialista Obrero Español de Podemos e de Ciudadanos. E as abstencións do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, de acordo co decreto de suspensión que comprometía a convocatoria de novas eleccións no prazo máis breve posible, de acordo coa previsión do Goberno Central de que nun mes se podería ter superadas todas as fases de desescalada no conxunto da nación española, de acordo cos informes dos diferentes expertos consultados que coinciden en que hai menores incertezas e posibles riscos, celebrándose no inicio do verán, que despois de pasar todo o verán e as portas do outono e unha vez escoitada a opinión dos partidos políticos o Consello da Xunta acaba de dar o visto e prace o decreto para a celebración das eleccións autonómicas o próximo 12 de xullo. Como saben, o 25 de setembro cúmprense 4 anos da celebración das últimas eleccións autonómicas e isto obriga a fixar unha data antes de que remate os 4 anos data tope de mandato parlamentario e de mandato das urnas. A data inicial prevista, o recordarán, era o 5 de abril, pero por cautelas sanitarias, por razóns de saúde pública, suspendimos as referidas eleccións xa convocadas. E teño que agradecer que, finalmente, todos os partidos políticos estivesen de acordo coa suspensión electoral de aquelas eleccións convocadas e non celebradas o pasado 5 de abril.